defensa dos traballadores delanteros. Mirad unha cousiña. Hai un momento na historia que non se sabe por qué nace unha frase. Esa frase ten éxito, esa frase repítese e queda para sempre. A xente non sabe cando naceu esa frase. Un día naceu esa frase de ter ideas de bombeiro como ter ideas ridículas, extrañas, raras. Chegou un momento, amigas e amigos, de que esa frase morra, porque as frases nacen, crecen e poden morrer. E que a partir de agora ter ideas de bombeiro, ter boas ideas, ter ideas a prol do ben colectivo, ter ideas constructivas, ter ideas rebeldes, ter ideas de auxilio e de solidaridade. Todo isto porque agora, a ler o manifesto, vai vir aquí Roberto Rivas, que estou absolutamente seguro non necesita presentación. Sen máis, porque o temos que aí apremiando, deixo vos con el, a vos súa